tanto a debater, sino como a escoitar e a aprender de xente que ten moita experiencia no eido tanto do proceso de municipalización, preciosa palabra, de servicios, neste caso do da auga, como xente cunha traxectoria política e de activismo social pois moi importante. Teño á miña dereita María Sánchez, concelleira de Medio Ambiente e Desenvolvemento Sostible do Concello de Valladolid, licenciada en Dereito, é unha figura moi recoñecida do movimento feminista e ecoloxista da cidade. Leva como concelleira no Concello de Valladolid desde o ano 2011 e xa desde o 2015 pois como concelleira de Medio Ambiente e Desarrollo Sostible, fai parte de Esquerda Unida, teñen pois un pacto co goberno do PSOE. É a verdadeira alma mater do proceso de remunicipalización da auga en Valladolid, como responsable que é do ciclo da auga, remunicipalización que se fixo efectiva no 2016, cando se creou a empresa pública Aquaval. Así que, benvida, moitísimas grazas por vir. Despois, o seguinte, despois dela, pois é Rafa Sisto, creo que o coñecedes todos, alcalde de Teo, de donde vive, é licenciado en Química pola USC, profesor de secundaria e tamén con unha longa historia de activismo tanto sindical, estudiantil como político. Foi teniente de alcalde e concelleiro de Urbanismo e Infraestructuras no ano e nos anos anteriores pois que se remunicipalizou e se creou Augas de Teo. A organización un pouco do debate pois para facelo pois relativamente áxil e tocar realmente os puntos que creemos máis importantes. Imos facer como tres bloques: un relacionado ca xestión pública da auga dende a perspectiva económica, xestión pública da auga desde a perspectiva social e a xestión pública da auga desde a perspectiva política. No terceiro lugar, bueno, todos escoitamos cando se fala de remunicipalizar e a todos nos pasa que o primeiro en que se nos ven á cabeza e o primeiro sobre o que se centran pois os ataques pois das forzas vivas das cidades e dos grandes poderes que todos coñecemos é a parte económica. Enseguida choven as acusacións de ineficiencia, de aumento de custos, de que como non é economía de escala pois é un fracaso, que a tecnoloxía non ten acceso á tecnoloxía por non facer parte dunha gran empresa, que os custos laborais se disparan, etcétera, etcétera, etcétera. Pois aquí temos a María e a Rafa, agardo que para explicarnos que iso non é así. Comenzamos con María, cando queiras. Diría que para hacer, en primer lugar, ese balance económico que se nos pide a los ponentes sobre la municipalización del agua, creo que hay que mirar al punto de partida. El punto de partida es que en Valladolid se asumió la gestión directa en el año 2017, justo cuando acabó el contrato de concesión, un contrato de concesión de 20 años, y que, casualidades del destino, se privatizó el agua en el año 96, cuando entró a gobernar el Partido Popular, tras varios años de gobierno socialista. Cuando nosotros entramos a gobernar, Valladolid toma la palabra, Izquierda Unida, ECO y plataformas de movimientos sociales a las que represento, y el Partido Socialista, justo un año más tarde, tomamos la decisión contraria, es decir, volver a municipalizar el agua. ¿Por qué? Creo que es una cuestión de voluntad política, pero hace falta trabajar mucho desde el punto de vista técnico y desde el punto de vista económico, evidentemente, tienen que dar los números. En Valladolid, como os digo, se asumió desde julio de 2017. Previamente habíamos realizado un estudio técnico y jurídico muy ambicioso para evaluar qué modelo era el más eficiente, porque es lo que pide la ley. No es una cuestión de capricho, hay que dar esos pasos, y creamos una comisión político-técnica para poder analizarlo. Cuando hicimos ese análisis, partíamos de una situación muy negativa que de hecho nos hizo pensar que quizá era imposible la municipalización del servicio, ya que en los anteriores 20 años de gestión privada acumulábamos un déficit de inversión de unos 96,7 millones de euros. Este tipo de cifras, y creo que os pasa algo así en Santiago, asustan mucho, pero luego hay que bajar a lo concreto y ver cómo se puede dar la vuelta a esa cuestión. ¿Por qué había ocurrido esto? Pues muy sencillo, porque en esos años de privatización, en esos 20 años, pues básicamente el ayuntamiento no había invertido el canon que la empresa privada le tiene que dar al ayuntamiento en mejorar la red. Eso hace que haya muchas averías, que haya muchos reventones y que, por tanto, sean un caballo de batalla para decir que la municipalización es mala o que es imposible. Por tanto, como digo, partíamos de un punto crítico cuando hicimos ese primer análisis a los 3 meses de estar en el Gobierno. Muchos elementos estaban obsoletos, con su vida útil ya agotada, o también en un estado muy deficiente, ¿no? Por tanto, hicimos una proyección que, bueno, os he puesto ahí el portal de transparencia de Aquaval, pero en la página también podéis encontrar toda la memoria que realizó la Comisión Político-Técnica, hasta el punto que decíamos: vamos a hacer una proyección de 15 años o 20 años para ver cómo una empresa pública o un servicio público se comportaría económicamente asumiendo el servicio. Sería precisa una inversión de 178 millones, porque hay que sumar al déficit lo que hay que invertir en el futuro. Es un ritmo de inversión, y nos encontramos un ritmo de inversión muy elevado. Estamos hablando de más de 10 millones de euros aproximadamente al año. Esto ahora, luego os contaré, es un caballo de batalla, porque evidentemente los primeros años de gestión de Aquaval, entre todos los recursos que luego os contaré que hemos tenido que hacer frente, pues evidentemente el ritmo inversor, igual que en todos los ayuntamientos, no es igual ni idéntico. Hay años que lo mismo puedes invertir 8 millones y en otros años, por ejemplo, pues inviertes 13, ¿no? Pero bueno, esto es un dato interesante, 10 millones de euros durante 15 años. La previsión, como digo, es esa. Con la creación de una empresa municipal vimos que sería posible acometer esas inversiones recomendables para mantener las redes, y también las plantas tanto de tratamiento como de depuración, sin que fuera preciso recurrir a una empresa privada como había ocurrido los 20 años anteriores. Y además, económicamente lo sabemos. Evidentemente, las empresas privadas están para tener beneficios. Yo siempre lo he defendido. Ahora bien, si el ayuntamiento, con el dinero que pagamos los ciudadanos y las ciudadanas por el agua, lo reinvierte en mejorar la red, creo que tenemos mucho más beneficio. Además, entre los modelos que suponen la recuperación de la gestión pública, estuvimos proyectando las posibilidades que había y veíamos que la gestión pública, sin duda, es el que conllevaba a largo plazo una menor subida de tarifas, porque es algo evidente. El dinero que cobramos por el agua nosotros lo queremos para invertir y mejorar la red. Una empresa privada, hay que compartir los beneficios con ellos. Por tanto, nos salían los números y hemos visto cómo, evidentemente, la tarifa, que hicimos una proyección de tarifas invirtiendo los 11 millones de euros y también con unas previsiones, por así decirlo, que nos curábamos en salud, porque ahora los resultados son distintos a los que hicimos, pues vemos cómo la tarifa, pues, subía muchísimo menos en una proyección a 15 años con una empresa pública que con una empresa privada y, por supuesto, también con una empresa mixta, que luego podremos hablar de este tema, porque yo creo que es la golosina que las empresas privadas hacen también y dan a los ayuntamientos para decir, digamos, no es una concesión, das un paso, pero la empresa mixta la tenéis con un 51%, pero creo que tiene muchos más inconvenientes incluso a veces que una concesión. Bien, doy datos a este respecto. En los 19 años de gestión privada se ha producido una subida acumulada del 37% de la tarifa. Cuando nos decidimos a municipalizar, los titulares de los periódicos es que iba a subir muchísimo la tarifa, cosa que no había pasado con la privada, porque en 20 años la memoria es muy débil y evidentemente se llegaban a acuerdos antes de las elecciones para no tocar esas tarifas. Por tanto, vemos que ha subido un 37% en 20 años y veíamos que con nuestro modelo en 15 años, pues la tarifa, para que la empresa privada tuviera beneficios, tendría que haber subido un 34% más si no hubiéramos municipalizado. Si hubiéramos optado por la empresa mixta sería casi el 28% y las proyecciones que teníamos con la empresa pública se limitarían a un 12%. Esto fue un caballo de batalla, pero yo no quería mentir con los datos que teníamos. Y eso yo creo que tiene que ir la verdad por delante, hacer foros ciudadanos, explicárselo a la ciudadanía, pero luego hemos visto cómo en 4 años no hemos necesitado subir la tarifa. En el segundo punto hablaré de las bonificaciones sociales que hemos hecho. La realidad de estos 4 primeros años, y voy terminando porque quiero que tengamos tiempo también para el debate, en materia de inversiones, el 1 de julio de este año, cuando se han cumplido 4 años de gestión pública por parte de Aquaval, la empresa pública, llevábamos acumulados 34.777.000 euros sin IVA en obras licitadas para mejorar la red. Para que se pueda ver esto en la dimensión que supone, en los 20 años de gestión privada se habían invertido unos 27 millones de euros, es decir, en 4 años, frente a 20, habíamos invertido un 29% más que en la gestión privada. Por tanto, yo creo que esto es una muestra de que sí que se puede, con el dinero que pagamos la ciudadanía, invertir en mejorar un servicio público y un derecho humano como es el agua, un servicio esencial para nosotros. 3 de 4 euros invertidos, para contaros un poco cómo se han distribuido esas inversiones, se han destinado a mejoras de la red. Mejoras de la red porque, evidentemente, creo que aquí también ocurre lo mismo, por lo que he leído y por la información que me han remitido, pues hay muchas averías, reventones, como decimos, fugas de agua, etcétera. Pues de ese dinero que hemos invertido, un total de 27 millones adjudicados, de esos 43 han ido para mejorar la red, el 14% para las estaciones depuradoras y potabilizadora, y también el restante ha ido también un 3% aproximadamente a mejorar el equipamiento. Estamos hablando de vehículos, de camiones, etcétera, para prestar bien el servicio. Con ello, bueno, pues hemos acometido pues obras muy grandes en estos 4 años. Por ejemplo, un colector que va desde una arteria central de la ciudad, el Paseo Zorrilla, con 1.300.000 euros, cambiar un colector de saneamiento y que ha beneficiado a 15.000 usuarios que viven en el entorno de esa zona, ¿no? Lo malo de las obras del agua es que no se ven, pero evidentemente el déficit está ahí cuando se gestiona mal y cuando no tenemos recursos suficientes para hacer frente a esas obras. Por ejemplo, también evidentemente, y os hablaré en el ámbito social de ello, estamos haciendo muchas mejoras medioambientales porque creemos que tiene que gestionarse así desde lo público y porque además es una seña de la identidad de esta empresa pública. Cambiando de materia, yo creo que también esto es más jugoso, aunque sea menos importante en cuantía económica, la gestión pública directa también ha supuesto una bajada del gasto corriente en la empresa. Más de 4 millones de euros, comparando, por ejemplo, 2 años, el 2019 y también el 2015, que ha bajado ese gasto corriente. Estoy hablando de unos 19 millones de euros de gasto corriente con la privada a unos 14,5 millones de gasto corriente con la pública. ¿Por qué ha ocurrido esto? Porque se licitan las obras, se licitan los servicios, y esto siempre era un argumento en contra de la empresa anterior, de la empresa privada. Nos decía siempre que a ellos, digamos, este tipo de servicios que están contratados con empresas del sector les salían más baratos, y no es así. Cuando licitas hay bajas, evidentemente, además, pymes de la ciudad, pequeñas y medianas empresas, se pueden presentar más fácilmente si haces lotes. Por tanto, yo creo que es un beneficio también desde el punto de vista económico que no es desdeñable para valorar. Además, también tenemos que hablar que ha hecho, como os decía, todo este, por así decirlo, esquema económico, que hayamos podido mantener las tarifas estos 4 años. Hablan de subidones del agua, luego hablaré de ello, pero evidentemente no hemos tenido que hacerlo y, de hecho, hemos hecho distintos bonos sociales que voy a exponer en el siguiente bloque. Por tanto, en resumen, el modelo 100% público a través de empresa pública, en este caso, a nosotros nos ha reportado ciertas ventajas, ciertos beneficios y nos está permitiendo, en primer lugar, garantizar la calidad del servicio, manteniendo la plantilla, que esto es muy importante y también hablaré de este punto en el ámbito social, porque siempre es un caballo también de batalla la posible subrogación y saben, evidentemente, que es una cuestión sensible, porque prescindir de una plantilla, en nuestro caso de 159 trabajadores, era pegarnos un tiro en el pie, tanto por el funcionamiento del servicio, pero también porque son sus derechos laborales. Pero luego hablaré de ello. En segundo lugar, nos ha permitido tener un mayor control del mantenimiento que tenemos que hacer, de las infraestructuras que tenemos y también de poder hacer esas inversiones que os he comentado. En tercer lugar, nos ha permitido mantener la tarifa, que sea mucho más razonable, porque cuando compartes con un socio privado, evidentemente tienen que tener beneficios y tienen que regular el contrato a lo largo de años de concesión para seguir manteniendo esos beneficios. Y, por último, hacerlo sin que este esfuerzo en inversión suponga, como digo, un aumento de la factura del agua, pero también hay que tener en cuenta estas cuestiones. Yo, cuando presenté el programa y la posible tarifa de agua, me decían, claro, es que ahora no está subiendo, los 3 últimos años no ha subido. Entonces tuvimos que hacer muchísima pedagogía diciendo, pero es que ha subido el 37% en 20 años, ahora puede que no haya subido en 2 años. Entonces hay que comparar mucho los modelos, sé que es una cuestión compleja, salvo con gente muy interesada, pero hay que intentar explicarlo de la mejor manera, porque yo creo que si se habla de una subida de tarifas, la percepción social de la municipalización puede ser nefasta. Ahora bien, como digo, hay que hacer pedagogía porque el agua es un bien preciado, un bien finito y no puede ser gratis. Bueno, para empezar por algún lado, sabedes que Teo é un concello de non chega aos 20.000 habitantes, pero casi anda nese orden, que estamos xestionando auga directamente desde o ano 2015, a raíz de anulación da prórroga do contrato que se producira en 2007 por 20 anos. Despois dunha batalla bastante complicada xurídicamente, pois se logrou a nulidade e se asumiu a xestión directa. Está totalmente integrado a nivel municipal, é un departamento máis do Concello e nese sentido non hai ningún tipo de empresa nin de nada. Bueno, a situación, como nos pedían analizala desde un punto de vista, digamos, dos resultados económicos, bueno, nos subrogamos aos traballadores todos da anterior empresa, lóxicamente. Os costes laborais se mantiveron de forma tal e de forma equilibrada, e coas subidas, lóxicamente. Eu creo que todos os traballadores están moi contentos de que a administración pública sea o seu patrón, por así decirlo, non? Digamos que nós nos plantexamos desde de principio, non? Dada os gastos de xestión que se producían no estudio de costes, que do que falou a compañera de Valladolid, pois se establecía cal debía ser unha xestión eficaz para a xestión dese servicio e demais, e cifraba, establecíase un coste máximo asumible de 1.369.000 euros ao ano para manter ese servicio. Lóxicamente estamos falando dunha escala moi pequena se a comparamos con Valladolid, non? Tiñamos aí os resultados da xestión privada e da xestión da operadora e da xestión pública. Os ingresos mantuvéronse e temos que ter en conta nese primeiro ano que o sistema era moi deficitario. É dicir, era, fixadevos, quizá este é o cadro máis interesante. No ano 2013, o coste de servicio foi de 1.258.000 euros. No ano 2014, aínda con xestión privada, de 1.274.000. Eso supuña un déficit, se comparamos na primeira columna que recaudaba a operadora, pois un déficit de 346.000, casi 347.000 euros, e de 383.000 euros no ano 2014. No primeiro ano de xestión privada, o custe total de servicio baixou a 1.144.000, co cal o déficit se reduciu prácticamente á mitade, non? Esa era a situación que se dou. Bueno, para non castigarvos moito con todos os datos dos distintos anos, pasamos aos dous últimos para que teñades unha idea de como está a situación. Os gastos totais do ano 2019 foron de 1.334.000 euros, os ingresos de 1.127.000, co cal a liquidación do exercicio pois foi un déficit de 207.000 euros negativos. E no ano 2020 tuvemos, quería vos enseñar antes de pasar a este, para que vos fixarades nun dato que para nós é moi significativo. Fixadevos, no ano 2019 os costes enerxéticos foron de 351.000 euros. Bueno, nós temos un sistema insostible enerxéticamente, herdado, pero que non podemos cambiar. Desde o punto de vista de abastecemento, collemos auga do Ulla, a tratamos na etapa, a mandamos ao monte máis alto que hai e dali a distribuimos para todo o Concello. Enerxía a mazo. E no sistema de saneamento, pois prácticamente igual. Toda a zona urbana de Cacheiras, a depuradora está en Pontevea, primeiro iba un colector que iba por gravedade, pero se encontraron durante a execución do proxecto con algúns problemas e a Xunta, que era promotora tal, decidiu cambiar o proxecto e entón meter tres bombeos consecutivos, tres bombeos que, lóxicamente, sabedes que hai entrada de pluviais en todos os saneamentos e demais, é dicir, o coste enerxético, como vos dades conta aquí, fixadevos, supón pois unha cuarta parte, máis de unha cuarta parte do coste total. E decía isto porque, claro, cando xogamos xa non ca nosa xestión máis ou menos eficaz, senón ca xestión enerxética, mirad o dato de 2020, 708.000 euros, é dicir, un incremento do 40%, co que tes que torear, pero o que está claro é que se nos o pagamos a empresa privada. O iba pagar igual, pero non a costa dela, senón a costa do personal, non? Entonces, lóxicamente, aí, por mor do coste enerxético, a situación se nos sitúa nunha liquidación negativa de 448.000 euros. Ben, unha das cousas que quería decir, e porque ademais así o comentou en Valladolid, a compañera de Valladolid, fixadevos, estas son as tarifas do ano 2007. A tarifa non variou en Teo desde o ano 2007. É dicir, siguen exactamente as mesmas tarifas. Hai un debate sobre se manter as tarifas nun nivel tan baixo é bo ou non é bo, porque a xente tende a non darlle importancia á auga. Eu teño claro, é dicir, no momento en que cada quen pague a auga en función da súa riqueza, poderemos facer eso, pero desde o momento en que paga igual a auga unha traballadora que gana 500 euros ao mes e el que gana 6.000 euros ao mes, non é xusto que se faga un sobrecosto da auga para reducir o consumo, porque ao que gana 5.000 euros ao mes vai a seguir gastando exactamente a mesma agua. Lle costará máis, pero non lle ten ningún tipo de relevancia. Pero bueno, para ir ao fondo da cuestión, estas que vos contamos aquí, ou que vos contei aquí, son as contas dos pobres. É dicir, daquelo que colles un servicio e tes que mantelo dentro do que recaudas por tasas, sin incrementalas, facendo o servicio máis eficaz que podes, pero estas non son as contas das empresas. Non son as contas das empresas. E ademais, resulta moi difícil ahora decir, bueno, e cal foi a ventaxa de que municipalizarades o servicio? Vou vos a poñer un exemplo. No ano 2013, aínda era xestión privada, a Acuages presenta este escrito no que nos di que a situación está moi mal, o típico, e que é necesario subir as tarifas un 55,08%. Un 55,08%. Porque os costos do servicio para o ano 2014 serán de 1.342.885. Con isto é co que xogan sempre as empresas, non? E aí, en ese momento, cando nos presentaron isto, foi cando decimos: pois vamos a por la municipalización, porque xa non había forma de ir por outro lado. Pero fixádevos, as retribucións, fixádevos. As retribucións son o que a empresa privada cobra. Da igual o que recauden por tasas, porque o que non recaudan por tasas o Concello llo dá a maiores. É dicir, que o tema das tarifas aos usuarios é un problema social, pero non é un problema retributivo para as empresas. É dicir, eles din que para que o Concello non teña que asumir tanto, tens que subir tanto a tarifa. Pero no fondo lles dá o mesmo, porque o que non recaudan polas tarifas o paga o Concello. E fixadevos, empezamos no ano 2002. A retribución pola auga está nos 400, se vos mirades aquí, está nos 494.000 euros. No ano 2004, a retribución polo mesmo estaba en 613.000 euros. Vai de dous en 2 anos. No ano 2006 estaba en 758.000 euros. No ano 2008 estaba en 881.000 euros. E no ano 2010 estaba en 1.091.000 euros. Ese é o incremento de subida, prácticamente dun 23%, salvo no 2008, que foi cando se fixo a prórroga do contrato, o fixo o anterior alcalde, antes da chegada de Martiño, e con unha subida do 30% das tarifas. Eso iba a ser a panacea, no, o Concello non iba a ter que pagar nada máis, pero sabedes que a pouco que pasan os anos ese incremento é brutal. Pois esta, claro, o que decimos é: e como estaríamos ahora? Que retribución teríamos agora? Porque esa é a clave do que supón digamos, a municipalización. E claro, un pode facer unha simulación pequena, pero eu creo que bastante xeitosa. Se no ano 2002 pagábamos isto, con un incremento do 24,61% nos 2 anos seguintes. Despois pasamos a 60, a 758, o 22, despois a 881, o 16. Despois aquí foi cando se subiu a tarifa pola ampliación, un 9,4 e un 13,14. É dicir, pasamos en 10 anos, nunha década, de 494.000 euros a 1.091.000, máis do 100% de subida, en 10 anos. En 10 anos. E a previsión que a Acuages decía, en ese papel que vos enseñei antes, para o ano 2014, dun 1.342.000 euros. É dicir, que sendo moi, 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 pero moi xenerosos, se agora facemos unha aproximación do 65% sobre o dato real do 2012, unha década despois, ou do 35% sin máis sobre a previsión de Acuages, sobre 1.342.000, estamos falando dun 1.800.000. Eso supón que nós estamos, xa digo, cunha simulación moi conservadora, nuns 400.000 euros por baixo da xestión. E uns 400.000 euros, tedevos que dar conta que estamos falando de un 30% do coste total do servicio. Un 30% do coste total do servicio, 400.000 euros. Se eso traslades a Santiago e multiplicadas por 5 pola poboación e tal, estamos falando de 2 millóns de euros directos, de ganancia directa. Porque esta non é a única ganancia que ten as empresas promotoras. E vou acabando. Porque despois, lóxicamente, e se está preparando aquí en Santiago terreno con la rotura no Pombal e demais, e o que falaba a compañera de Valladolid, estamos na situación de que la red es una mierda, pierde por todos los lados, entonces necesita sacar una concesión que garantice que se executan esas obras con cargo ao investimento. Claro, unas obras nas que eles fixan os precios, non salen a concurso, é dicir, e en realidad un investimento que eles contabilizan en 30 millóns de euros, na práctica e na realidade, se saíran a concurso, pois estaríamos falando de 20 millóns. É dicir, que, e para falar dun investimento de 30 millóns, non é nada nunha ciudad como Santiago, non nun período dunha concesión. Entonces, realmente, digamos, as vías de financiamento das empresas, en ese sentido, son moi grandes, moi plurais, teñen un mecanismo moi ben engrasado e na que a banca nunca perde, é dicir, a banca son eles, e que a pouco que se entre no xogo, pois estamos perdidos. E para min a maior dificultade de todo isto era que, claro, cando che din a rede está moi mal, é necesario facer un investimento xa para non ter que ir a maiores, pero un investimento pequeno Tú non tes personal técnico no Concello especializado na xestión de augas que sea un funcionario municipal que non este condicionado pola propia empresa para determinar, primeiro, se ese investimento é necesario realmente, se hai outras alternativas máis baratas. É dicir, no mellor dos casos podes facer un estudio externo, lo cual incrementa el coste e a empresa externa tamén está facendo o que normalmente queren as empresas suministradoras, que son as que lle proporcionan o negocio. Entón, toda unha pescada que se morve a cola e que te leva a que a toma de decisións quede totalmente vendida en man de los técnicos que non teñen contestación e que son os que establecen as reglas do xogo. A min chamoume moito a atención varias cousas das que falachedes polo que nos toca a nós como Compostela. O déficit de mantemento da empresa privada cando chegachedes ao Concello, a baixada do gasto corrente, o nivel de licitación e a capacidade de mantemento de tarifas con ese nivel de licitación. Tamén no caso de Teo. Logo, bueno, pois o contraste, que non é contraste, que son dúas facianas da mesma cousa, que é a empresa pública de Aquaval e a xestión directa municipal que ten o Concello de Teo, que son dous puntos de vista. Intúo, e eso xa mo aclaredes vos, que ten máis que ver co tamaño do que tes que atender que con outra cousa. E logo o concepto de que a banca sempre gana, que dixo Rafa neste caso, porque dadesme 5 minutos sin ser ponente, pero quería colocar algúns comentarios ao respecto do que supón entregar a unha empresa privada o financiamento das obras que necesitas. No ano 98, nesta cidade, modificouse a concesión e se lle pediu un informe á empresa daquela, denominada Coages, sobre os déficits e os investimentos previstos para solucionar os problemas que había e para chegar ao saneamento integral do municipio, o sea, urbano e rural. Cifrouno en 53 millóns de euros no ano 98. No novo contrato que se está falando, que está anunciando o alcalde e o grupo do PSOE, manexan varias cifras. Nesa ceremonia da confusión que tienen habitualmente, empezaron falando de 100 millóns de euros, ahora están falando de 60, de 70 millóns de euros, e ti pensas, se as necesidades no 98 eran 53 millóns de euros, estuvechedes 25 anos, e as necesidades son entre 60 e 120 millóns, hai algo que non me cadra. E non creo que lle cadre a moita xente. Pois nese momento, nese ano 98, o Concello debíalle 10 millóns de euros a Coages, desde a concesión do ano 83 que empezou, 10 millóns de euros. Por que? As razóns están sin explicar, pero debíallas. Entón, que fixeron? Ampliaron a concesión do 98 ao 2019, a Coages prestoulle ao Concello de Santiago 15 millóns de euros, 15 millóns de euros, 10 para pagar a débeda que tiña ca propia Coages, 3 para investimento nas obras máis urxentes e 1 millón e pico para a Cidade da Cultura Europea, que era nese momento Santiago. E a cambio deso se lle prorrogou a concesión ata o ano 2019, ata maio de 2019, e se lle adxudicou, se lle deixa que xestione directamente todo o recibo, todo o cobro e nada. O Concello xa non entro, nin no padrón, nin nos recibos que cobra, nin nos recibos que descobra, todo eso xestiona a empresa. É dicir, bueno, pois igual non é tan mal negocio, o Concello non pon cartos e dá arranxado todo. Primeiro, non se arranxou nada, como sabedes, e segundo, resulta que esos cartos que lle dá a recuperar despois pola tarifa que lle dá coa eso Concello, levan a maiores un 7% de interés. Está exercendo de banca privada co Concello. E moito me temo que neste novo contrato que pretenden sacar adiante volva a ser o mesmo, porque se se pretenden facer en 6 anos, falso, imposible prácticamente, obras por valor de 60 millóns, esos cartos non se sacan da recaudación, esos cartos adianta a empresa. A empresa vai nos adiantar con un xuro, que ninguén regala cartos. Entón, por eso, gustoume moito esa referencia á banca. Entón, abrimos unha quenda de preguntas ou de comentarios que teñades sobre este aspecto fundamentalmente económico da xestión de aguas, se hai algunha intervención. Unha das cuestións que son necesarias é o de retomar o control da xestión, do que está acontecendo no teu municipio e do que non está acontecendo. E o caso de Santiago, que ademais, claro, o que acaba de explicar xa, nós en 4 anos intentamos retomar o control dun contrato que non era fácil de controlar. É o contrato máis grande que ten o Concello de Santiago e o Concello, ademais, non ten equipas técnicas, pois, cualificadas e incluso non ten o número de persoas necesarias para controlalo. Pero, ademais, é que o Partido Socialista volve coas políticas que son históricas neste Concello, porque o contrato de auga que en Santiago se privatiza no 71, aínda un dos últimos alcaldes franquistas, non ten o seu primeiro contrato hasta o 85. Vale? Entonces, a abastecemento e saneamento. Nos anos 90, a mesma empresa se lle cede o control da depuradora e da potabilizadora. E depois chegan os finais dos 90, que é o que fala Xanduro, no que en principio se amplían 20 anos para equilibrar as perdas que tiña a empresa. Nin tan sequer era para colocar a rede ao día. Entón, basicamente, trátase diso. O Concello de Santiago controla goberne quen goberne? Non das controlado, porque non o tes, non o tes. E unha segunda idea que me parece moi interesante, que cando falamos da xestión pública, sexa vía concello ou vía unha empresa pública ou unha sociedade mercantil ou unha forma, hai varias formas de xestión directa, non quere dicir que toda a xestión vai a ser, porque isto creo que ademais o debían de escoitar o empresariado local, non toda a xestión vai ser directamente desde o municipio. As obras hidráulicas, que son obras ademais moi caras, porque, ben o sabedes, rede de abastecemento e saneamento, que no rural de Santiago hai moitísimos núcleos que non o teñen aínda, pois eu creo que é moito máis beneficioso para o tecido empresarial local e para a cidadanía que se vayan licitando unha a unha, obras de 1 millón, 2 millóns, 3 millóns, a que lle deas a unha empresa un pacote. De 100 millóns de euros ou de 120 ou de 60, que hai tamén hai bueno, un festival da confusión, e que durante 20 anos as licita unha única empresa. 120 millóns de euros, home, pois cantas empresas de aquí poderían, porque ademais esa é outra cousa. As empresas de aquí lle interesa facer aquí a obra. Viaqua venche concursar por 60 ou por 120 millóns, pero por 1 millón, por 2 millóns non vai vir. Entón eu creo que aquí ao final, que tanto nos acusan a determinadas opcións de dar un debate ideolóxico, quen dá o debate ou quen coloca a cuestión desde un punto de vista ideolóxico e totalmente neoliberal, neste caso é o Partido Socialista. Porque non quere nin tan sequer, e hai que dicilo claro, en Santiago é máis razoable agora mesmo, polo que sexa o Partido Popular co Partido Socialista, que polo menos di, non é o noso modelo, pero que se estude, a ver cuáles son os números. Cal é, vou dicir, ao razonamento dos gobernos municipais para optar por unha xestión privada? Cal é o beneficio? Porque supón que vai ir en beneficio do Concello e da ciudadanía. Cal é esa razón? Porque a razón económica é pouco fiable, porque unha empresa privada o que quere é gañar cartos. Eses cartos, eses beneficios saen dos nosos impostos ou das nosas taxas. A xestión privada non semella que vai a perder ingresos por facer obras que pode facer outro ou que pode facer máis adiante ou cun parche, digamos, tirar cara adiante. Entón, porque ten que haber, porque eu non creo que sexa unha razón ideolóxica, é unha razón meramente económica. A ideoloxía aquí creo que ten pouco que ver. Que no es una cuestión sencilla, no digo la condición, es cuando te enfrentas a una municipalización de estas características, si eres gobierno, te meten mucho susto. A mí, vamos, 13 recursos judiciales, hasta por parte del Ministerio de Hacienda y la Abogacía del Estado. Quiero decir, no es una cuestión sencilla. Lo que pasa que los argumentos que se dan y se ponen encima de la mesa, yo creo que están bien estos debates porque hay que contrarrestarlos y que la gente sepa que lo mismo, aunque nos pongan muchas dificultades, pues es una cuestión de voluntad política, pero hay que tener informes también. Porque la voluntad política acaba cuando se tienen los informes negativos, eso también lo digo. Por tanto, hay que trabajar ambas cosas de la mano y, evidentemente, la movilización ciudadana es esencial. En Valladolid, cuando se privatizó el agua, en el año 96, que yo tenía 15 años, salieron a la calle 10.000 vecinos y vecinas. No sé si hemos visto muchas movilizaciones tan grandes en Valladolid y se recogieron 33.000 firmas en contra de la privatización. Aún así, se privatizó por parte del Partido Popular el servicio y digamos que después, eso también ocurre, cuando estás en el gobierno y municipalizas, tuvimos apoyo social, hicimos foros urbanos, pero no tenía nada que ver con la oposición. A la gente que venimos de movimientos sociales, a la gente de la izquierda, estamos mucho más a gusto muchas veces, y no siempre, pero muchas veces en la crítica que en llevar a cabo un apoyo a un gobierno municipal. Y yo siempre lo he dicho, digo, cuando hagamos algunas cosas, lo mismo sí que necesitamos gente en la calle que nos apoye, porque cuando tienes todo en contra y tienes 13 recursos judiciales, necesitas también ese empuje de la ciudadanía organizada y no organizada. Sobre lo que comentaba Sam de la diferencia de servicio público, aprovecho, o empresa pública, yo creo que lo comentabas tú, es el tamaño. El tamaño está claro, 159 trabajadores, damos servicio a 350.000 personas y estamos hablando de una red de saneamiento de 777 kilómetros. Era una empresa, y nunca mejor dicho, muy importante, muy grande y que, por tanto, la entidad pública empresarial o una empresa pública nos daba ciertos beneficios que un servicio, por así decirlo, nos podría llegar a ahogar el ayuntamiento. No porque tiene beneficios suficientes el agua, pero con las reglas de gasto que ahora están, evidentemente, como sabéis, están, digamos, congeladas, pero con las reglas de gasto, el equilibrio presupuestario, eso, la intervención lo veía arriesgado. Si pinchas en el primer trimestre, te llevas por delante el ayuntamiento, porque es el contrato más grande. Entonces, yo creo que todo hay que ponerlo en su justa medida y no es una cuestión de defensa. A mí me ha ocurrido que vengo aquí una vez que ya he municipalizado otro servicio, que es el servicio de cementerios y también una funeraria. Algo complicado porque una funeraria no es un monopolio como el agua, sino que entra en competencia con otras empresas del sector, pero nos ha resultado muchísimo más sencillo. No hemos tenido recursos y ya es pública la funeraria Nevasa y la gestión de cementerios. Teníamos una pista y lo que hemos hecho ha sido comprar a la empresa privada su parte, en este caso era Ferrovial. todo muchísimo más pacífico. Pero es cierto que luego hay otros servicios que no puedes llevarlo a cabo, porque, como digo, tienes que tener informes favorables. Hemos dado pasos ahora para municipalizar un aparcamiento en la Plaza Mayor del Ayuntamiento, que lo va a gestionar la empresa pública de autobuses, Auvasa, y también vamos a municipalizar en 2023 el servicio de bicicletas, con una inversión mucho más grande y con un servicio mucho más positivo que el que tenemos actualmente. Pero bien, dicho esto, hay cuestiones que no pueden ser. Cuando tú tienes informes técnicos que te dicen que tienes que hacer 40 millones de inversión en 2 años, no puedes hacer nada, por mucha voluntad política que tengas. Yo quise municipalizar el centro de tratamiento de residuos, lo estuvimos mirando y vimos que no. Los informes decían que la planta ya estaba muy obsoleta después de 20 años de un contrato y yo no podía coger 40 millones de euros del Ayuntamiento de Valladolid y ponerlos encima de la mesa en 2 años. Y entonces ahí no hemos podido, no lo teníamos en programa electoral, pero digamos que cuando ya ves cómo lo puedes hacer, ves con otros ojos los servicios y dices, vamos a intentarlo. Pero lo pongo encima de la mesa por lo que estáis comentando. El agua tiene una particularidad, creo que muy positiva, para ser municipalizable, y es que no se puede levantar una ciudad, un municipio, todo a la vez. Las obras no se pueden hacer en un año. Levantarías todas las calles, no podríamos caminar. En cambio, en 20 años se pueden ir haciendo las obras. Yo creo que ese es el principal argumento para convencer, en este caso, al Partido Socialista, y yo, evidentemente, así les animo. Quiero decir, mi formación, Valladolid toma la palabra, optábamos por un 100% de gestión pública. Sabíamos que era complicado, que encima las últimas, ahora menos, claro, pero con el anterior gobierno se había puesto una alfombra roja a las privatizaciones. Municipalizar era noticia y sigue siendo noticia. Esto falla. Algo falla en la democracia municipal, porque si meter una papeleta en una urna cada 4 años es para elegir qué tipo de fiestas quieres y no cómo gestionas tus servicios, mal vamos. Aún así, dicho esto, yo creo que la manera de convencer en este debate es que las obras que haya que hacerse se pongan encima de la mesa y cuáles son posibles y a cuántos años, ver los beneficios que tiene la empresa a través de las tarifas que pagamos la ciudadanía y empezar a hablar desde ahí. Creo que el contrato esté caducado en Santiago. Claro, nos agobia muchísimo las gentes que gobernamos, os habrá pasado a vosotros también cuando gobernabais, pero una vez que está caducado, lo mismo hay cierto margen. Nosotros hicimos esta memoria desde junio y aprobamos en diciembre la municipalización en pleno por mayoría absoluta. Por tanto, yo creo que podría dar margen en 3 meses a tener un informe, en intentar verlo con otros ojos y, evidentemente, no ceder a ciertas presiones que muchas veces no son económicas, ni son, digamos, veamos cosas raras. Es que es súper complicado y luego si hay tiempo para el debate yo os diré todos los problemas que hemos tenido en Valladolid, aparte de los 13 juicios, un problema con el local, en un local que tenían arrendado Aguas de Valladolid y no nos lo quiso pasar, tuvimos que coger otro local, con la confusión que tenía la gente diciendo, buf, todo es horrible, era como que no iba a salir el agua por el grifo el 1 de julio de 2017, entonces todo eso yo creo que hay que vivirlo y es normal que cierta gente pueda asustarse, pero para eso hay que rebatir los datos y pensar que hay que tener voluntad política, pero que los datos salen en el ámbito del agua. Eu creo que hai varias cousas. A primeira, a capacidade financiera. Estas empresas non son empresas de servicios, son entidades financeiras a tal, é dicir, participadas. A capacidade de investimento, se eles te convencen de que é necesario investir 60 millóns en 2 anos, de onde sacas os 60 millóns? No? É dicir, como ademais non tes persoal técnico para combater eso, pois te meten nun calexón de salida ou pretenden meterte, ese é o seu funcionamento explícito. Despois, hai máis cousas, non sei se vos lembrades, hai 4 ou 5 anos que AME sacou un concurso de auga no que establecía un canon libre de 3 millóns de euros para un concello como Ames, é dicir, dun presuposto de 30 millóns, é dicir, o 10% do presuposto municipal en canon de libre disposición, así a entrada do home, estás antes de unhas eleccións, te encontras co 10% do presuposto municipal para o que te dé la gana, la tentación a pintan calva, non? E despois, non nos deixemos enganar. Aquí hai os medios que chaman de comunicación, que non son medios de comunicación, aquí non hai medios de comunicación, hai medios de opinión, E os medios de opinión, por os seus intereses, xogan en contra deso. É dicir, a batalla parece que é unha batalla social porque os medios personalizan a defensa dos intereses da cidadanía, porque estos queren quitar ás empresas capacitadas técnicamente a capacidade de xestión e a ver en manos de quen nos deixan, non? E despois hai un medo escénico, claro, porque a grúa do parking pois non ten ningún problema. Ahora, asumir que a auga que vai a salir polo grifo non lle vai a facer mal a ninguén é un medo escénico que eles utilizan de forma fraudulenta. Ben, o segundo punto era a perspectiva social non da xestión pública da auga. Non só nos referimos á reducción das tarifas para as persoas nos umbrais de pobreza, que tamén, senón da tarificación progresiva para aforro, falamos de dereitos laborais e persoal, falamos de subrogación, de derivadas que poden ter este tipo de empresas como proxectos, becas ou este tipo de cousas que saen do uso non lucrativo dos beneficios. E tamén falamos, e non é menor e non é pouco importante, da recuperación da sensación de orgullo do propio, de sentir unha certa responsabilidade por algo que consideramos noso, como sería Aquaval, ou pode ser Augas de Tea, ou pudera ser, si se dera, un Augas de Compostela. Sería algo noso. Ese orgullo tamén creo que é unha parte importante. María. Parece que es un debate ideológico. Yo siempre lo digo, claro que es un debate ideológico. A mí me decían: "Estáis municipalizando el agua por ideología". Sí. ¿Qué ideología es intentar que el servicio vaya mejor, que un servicio público básico, esencial, que es un derecho humano, esté en manos públicas y esté gestionado directamente? Claro que es ideología, pero que expliquen la ideología de las privatizaciones, porque cuando, como he dicho antes, se ha puesto una alfombra roja parece que es algo económico, de sentido común, cuando evidentemente eso también es ideología, porque los beneficios se lo lleva una parte, ¿no?, de todo lo que pagamos en el precio del agua. Sobre las mejoras sociales, he comentado antes la cuestión de las manifestaciones, pero quería hablar un poco cómo hemos configurado un poco la proyección de la empresa en los próximos años. Creemos que desde un punto de vista medioambiental las empresas públicas del agua tenemos que dar el do de pecho. Por ejemplo, estamos ya con la totalidad de la energía eléctrica consumida 100% verde. Hemos hecho lotes para que cooperativas y para empresas más pequeñas de luz puedan presentarse algunos lotes de este tipo de infraestructuras, porque es lo que comentabais antes. Si evidentemente estos contratos que son millonarios en estas empresas tan grandes se dan a convenios que se tienen con otras empresas, pues nunca jamás una pyme, una cooperativa, en el caso de Valladolid tenemos una de tipo Son Energía, pues nunca podrían acceder a este tipo de servicios. Por tanto, eso es lo primero. La flota de vehículos ligero y furgonetas de tamaño pequeño ya va a ser próximamente 100% eléctrica. Hemos adquirido dos camiones CIS para la limpieza de alcantarillado y, por ejemplo, es con agua reciclada. Se han implementado placas solares en las distintas depuradoras y también en la potabilizadora, y también vamos a comprar una parcela para poner más fotovoltaica y que sea sobre todo autoconsumo nuestra producción. Y además, en el ámbito social, os lo comentaba antes, aparte de no haber subido las tarifas, hubo una polémica y un debate bastante importante porque con la empresa privada teníamos una tarifa de bonificación a personas jubiladas, independientemente de su renta. Yo lo suprimí, consideraba que evidentemente tiene que tener la tarifa del agua componentes medioambientales, pero desde luego de progresividad fiscal. Y por tanto lo que hemos hecho es intentar que las familias con menos recursos o las personas con menos recursos paguen menos, la máxima de que pague más quien más tiene. No obstante, en la pandemia hemos habilitado un fondo COVID inicial de 120.000 euros y después lo hemos reeditado para empresas, pymes y personas que no pudieran pagar el recibo del agua. A pesar de ser muy escaso el recibo y muy pequeño, hemos considerado que era una buena medida. En cuanto a la atención a la ciudadanía, que era lo que os decía antes de la sede, que lo mismo esto no le dais importancia, pero cuando has municipalizado un servicio y todas las publicidades, todas las portadas de periódicos son que todo se va a ir al garete, cuando la sede incluso la tienes que cambiar, eso hace que desestabilice muchísimo a la gente. Entonces, lo que hemos hecho es mejorar en ese sentido el servicio, se ha reforzado la atención a la ciudadanía con la ampliación de los horarios de oficina, pero además os ponía esta página porque para nosotros ha sido importante poner una oficina online. para hacer todas las principales gestiones a través de teléfono móvil o desde el ordenador. También se ha reforzado la atención telefónica. Y voy terminando, que como tenemos poco tiempo, el compromiso también de la entidad pública con las personas, la información, la transparencia, creemos que es algo que tenemos que potenciar mucho cuando ya hemos conseguido municipalizar un servicio y, además, también el tratamiento social que se hace de lo mismo. Hemos ya firmado un primer convenio con los trabajadores y las trabajadoras de Aquaval, ahora estamos negociando la distribución de los puestos de trabajo, la RPT, por así decirlo, aunque no se llama así, y estamos también negociando, vamos a negociar el segundo convenio ya desde que es pública. Creo que todo esto es importante. Se hablaba antes de que piensas que se tiene, por así decirlo, mucho conocimiento empresarial, una empresa privada. Yo no puedo decir nada, al contrario, de que los trabajadores y trabajadoras de Aquaval son ejemplares. No nos equivocábamos cuando decíamos que no podíamos seguir adelante si no nos dejaban subrogarlos y, evidentemente, las distintas sentencias dijeron que operaba el artículo 44 del Estatuto de los Trabajadores para pasar de una empresa privada a una empresa pública. ¿Por qué no? A pesar de que el día antes de la municipalización del agua en Valladolid, del 1 de julio de 2017, el día antes, vía Ley de Presupuestos Generales del Estado, el Gobierno central del Partido Popular interpuso una cláusula en la cual se establecía la prohibición de la subrogación de trabajadores, casualmente, de la empresa privada a la pública. Esto nos asustó mucho, pero ya habíamos hecho esa subrogación, sí, voy terminando, y por tanto luego no pasó nada y además por una enmienda de Unidas Podemos y por una denuncia, después en el Tribunal Supremo no llegó a nada. Pero bueno, es algo que hay que tener en cuenta. Beneficios sociais. Bueno, un xa dixemos, o mantemento das tarifas, neste caso, as garantías de non cortes de augas por motivos sociais, en colaboración con servicios sociais do Concello e demais. Segundo, beneficios medioambientais. Claro, se ti eres dunha empresa privada e ter o rotor dunha depuradora funcionando 8 horas te sale por un pastón, por que non lo vas a ter 5 se igual non se nota moito? É dicir, e eso, multiplicado polo todo tipo de servicios, pois ten unha traslación directa en melloras medioambientales. Ademais de, bueno, decisións de carácter, pois, de electrificación ou de utilización de enerxías renovables. O terceiro punto é a toma de decisións. A capacidade de toma de decisións é o máis relevante de todo o proceso de municipalización con respecto aos traballadores, con respecto ás decisións técnicas avaladas por personal técnico capacitado que non ten intereses privados, etc. etc. Para nós é a clave. O cuarto, e que o comentaba antes Miguel, é dicir, realmente o impacto nas empresas pequenas da localidade foi brutal. É dicir, obviamente nós non temos nin palas, nin asfaltamos, nin nada, pero, é dicir, as empresas privadas son as da localidade, hai empresas especializadas, pois, en excavacións, hai empresas especializadas en asfaltado e incluso a compra do material máis directo, que antes viña todo de fora e que ahora se fai directo. E desde o punto de vista, o quinto punto de vista é tamén o comentaba, o do nivel de persoal, que eu creo que o que comentaba no sentido de que tanto nós como creo que os traballadores, agora acabamos de firmar un acordo de xestión do personal subrogado para 20 anos cunha serie de melloras salariais, evidentemente non cunha equiparación total cos traballadores da administración, porque estos pasaron un proceso de selección e de capacidade, e estos non deixan de ser personal subrogado, e nun momento determinado, pois se veñen outros detrás, poden revertir na empresa privada. Entonces, lóxicamente, pero sí te permite facer unha serie de melloras que eu creo que foi moi satisfactorio, tanto desde o punto de vista noso como dos propios traballadores. Hoxe temos aquí en primeira, o sea, as testemuñas de dous casos, de dúas escalas moi distintas que dan conta dun gran esforzo, dun exercicio de vontade política e técnica elevadísima que poñen blanco sobre negro unhos datos de que efectivamente ese é o camiño por andar. Fronte ao contraste dun alcalde en Santiago de Compostela que non tivo nin interese en facer unha comisión. que tivese un componente técnico importante e que se reunise para avaliar realmente cal era a forma máis eficiente. Non houbo esa vontade política, foi puro fume, reunímonos dúas veces para nada. Despois, en contraste e en cinismo político está que recentemente está falando de que quere reactivar unha empresa pública que se chama Emuvisa para xestionar de maneira directa a posibilidade de xestionar vivenda pública, mentras pola porta de atrás, cos seus intereses non sabemos cales, coas súas redes non sabemos cales, mantén o que dixan que en Xunta de Goberno, porque sí, porque eu o valgo, quero sacar adiante a xestión privada dun recurso básico. Polo tanto, Compostela Aberta poido cometer errores, pero está claro que dende o mandato anterior de Martiño Noriega ata hoxe a nosa coherencia é que esta vía, que é máis costosa, dá mostras evidentes e obxectivas de que había que mellora as condicións para os veciños e veciñas de Compostela. Seguirémolo facendo, pero que está claro que o argumento dos beneficios económicos de xestionalo pola vía privada cáense, porque aquí hoxe Rafa e María acaban de decirlo, e polo tanto seguiremos nesa liña.